foi produto dunha decisión judicial, pero, curiosamente, eu creo que é o momento de volver a poñer enriba da mesa unha serie de feitos incontestables. Cando gobernaba aquí o señor Sotelo, decíase que con vontade política estas obras se poderían parar. Neste momento nin hai vontade política nin tampouco hai vontade legal, porque temos argumentos sobrados para intervir paralizando esas obras, tal como nos obriga, é un deber que temos, e o Regulamento de Disciplina Urbanística de Galicia di claramente que a alcaldía ten a obriga de suspender, paralizar e presentar estas obras e inmediatamente dar traslado á Consellería correspondente. Pero que, ademais, a nivel legal, desde o día 15 de outubro do ano 2009, o Xulgado Contencioso Administrativo número 2 de Pontevedra requiriu ao Concello dando un plazo de 20 días para que se enviara a documentación. A día de hoxe, despois do que 20 de novembro se volvera a reiterar, incluso con amenaza de sanción económica por este incumplimiento, pois, a pesar da amenaza de multa, curiosamente, síguese sin enviar a documentación. Volveuse a requerir o 20 de xaneiro, e novamente hai constancia de escritos do 27 tamén de xaneiro. Curiosamente non se envían os documentos que son claves para que efectivamente o xulgado se poda pronunciar respecto da paralización destas obras por vía judicial, que o Concello sigue insistindo que ten a chave para poder paralizar estas obras, porque evidentemente vulneran, como xa dixemos, e agora se demostra coa sentencia do Supremo respecto das obras de Marín en Pontevedra, coa paralización das obras en Vigo, no Areal, coas sentencias do Tribunal Superior de Justicia de Galicia no caso da Lagoa de Teis, donde a ausencia de plan de usos, a ausencia de plan especial, a vulneración das normas urbanísticas e todo tipo de datos que son demoledores, que efectivamente acreditan que o Concello tiña non só a posibilidad, sino a obriga de intervir, pero que por riba, si efectivamente se vi que se interveña por vía judicial, por que non se entregan os documentos? Por lo tanto, eu aproveito esta intervención para que quede constancia de que este grupo municipal exige que se remita esa documentación para que efectivamente cese a inactividade do Concello, cese a complicidade con esta actuación e que definitivamente se poda pronunciar os tribunais de justicia, pero tamén emplazamos ao Concello se que actúe e non se diga unha cousa na oposición e outra do goberno, nada máis.